Esta fin de semana, nunha entrevista publicada nun xornal da cidade, o alcalde Abel Caballero afirmaba literalmente que a solución inmediata para baixar o prezo da vivenda é poñer no mercado os pisos baleiros. En Vigo, os datos oficiais do Instituto Nacional de Estatística do INE cifran en 21.700 as vivendas baleiras, as que se engaden outras 10.000 que teñen un uso esporádico. Falamos, por tanto, de que unha de cada 5 vivendas en Vigo non ten un uso residencial continuado. Ese é o alcance xigantesco do problema. Moreas de casas sen xente nunha cidade na que son a cada vez máis as familias que non poden permitirse un alugueiro após unha suba do 30% dos prezos nos últimos 5 anos e cunha oferta de apenas 400 inmobles dispoñíveis que, tal e como advertimos recentemente, nun 90% dos casos se están a ofertar cun custe mensual superior aos 700 euros. Desde o BNG celebramos que Abel Caballero repare agora nesta cuestión e coincida na demanda que levamos moito tempo a facer de despregar unha enérxica política pública, tamén a nivel municipal, para mobilizarmos ese inmenso parque de vivenda baleira. No entanto, esa afirmación categórica do rexedor non está acompañada polos feitos. Así o vimos de comprobar no Consello da Xerencia Municipal de Urbanismo desta mañá, no que o BNG interpelamos a concelleira María José Caride a respeito de que medidas adoptara ou ten previsto adoptar o Goberno Municipal para mobilizar as vivendas baleiras da cidade para desta maneira aumentarmos a oferta e reducirmos os prezos nun momento no que por cada vivenda dispoñível para alugueiro xa temos 5 pisos turísticos. A resposta de Caride non puido ser máis decepcionante. Primeiro, por negar o alcance do problema cuestionando mesmo os propios datos oficiais do INE, pero, sobre todo, por se limitar a sinalar que a única actuación prevista é o programa de adquisición de vivendas que aínda non comprou a primeira. Un programa que o seu goberno quixo dotar con apenas 2,5 millóns de euros, o que suporá na práctica que o Concello aspira a mobilizar menos de 15 vivendas na cidade de Vigo. A isto engádese que o programa de rehabilitación polo que o Concello se comprometía a outorgar axudas coa condición de que as vivendas se puxesen a disposición no mercado do alugueiro saldouse até o momento con un único piso, un grande éxito da xestión de Abel Caballero. Por outra parte, a empresa municipal de vivenda, anunciada en xuño de 2025, continúa sen existir e por non ten nin tan sequera un prazo certo de cando estará formalmente constituída e poderá, por tanto, iniciar a súa actividade como recoñeceu a propia señora Caride na Xerencia de Urbanismo a preguntas tamén do BNG. 221 días despois do seu anuncio a bombo e prato por parte do alcalde, a empresa municipal de vivenda de Vigo só existe en Narnia. Vemos, por tanto, como a política de vivenda de Caballero é un espellismo, unha groseira estafa política. Anúnciase, prométese, pero na práctica non se fai nada. Neste sentido, temos que lembrar que o Goberno Municipal de Vigo leva 23 meses en executar o acordo plenario aprobado a través dunha moción do BNG en marzo de 2024 para a posta en marcha dun plan de acción local destinado precisamente a mobilizar esas 22.000 vivendas baleiras existentes na nosa cidade co obxectivo de aumentar a oferta de alugueiro a prezos accesíveis para a maioría social que representan as clases populares e traballadoras. Case 2 anos asubiando proteito, case 2 anos sen mover un dedo, case 2 anos sen tan sequera converter en realidade un acordo do Pleno ao que PSOE non se opuxo. Como dicía un lema electoral de Abel Caballero, falan os feitos. Por iso, agora que vemos que o alcalde xa comprendeu, non sen tempo, que hai que actuar diante da inmensa cantidade de pisos baleiros que hai en Vigo, só fai falla que tome unha decisión revolucionaria, facelo. Por último, temos que expresar tamén a nosa fonda preocupación diante das declaracións de Caballero nesa mesma entrevista xornalística nas que se atreveu a negar a existencia dun informe encargado polo propio
Concello e que ratificaba na súa páxina 46 que a cidade de Vigo sí que reúne as condicións, cando menos un dos criterios legais para a declaración como zona tensionada do mercado de vivenda por causa, precisamente, do aumento desbocado dos prezos. Ver como o rexedor nega a existencia deste informe elaborado pola consultora Seixas Invest e asinado o 20 de abril do pasado 2025 demostra até que punto a vivenda non preocupa nin ocupa o alcalde. Por iso, para refrescarlle a cuestión, para refrescarlle esa memoria precaria e para instalo de novo a solicitar a declaración de zona tensionada como xa fixeron as cidades da Coruña ou de Santiago de Compostela e que tamén foi acordada polo Pleno a proposta do BNG hai case 2 anos, vou proceder esta mesma mañá a enviarlle unha copia oficial deste informe.